As aventuras de Minchi. Pero isto que é? Ai! Pero isto que é? Tranquila, Minchi, son algas. Pero como chegaron ata o teu terrario? Pois verás. Dani e unha amiga súa volveron da auga con elas e colocaron máis aquí dentro. Que pensan? Que me gusta a ensalada? Pero, Minchi, seguro que colocaron algas para decorar a túa casiña e darlle un toque mariño ao teu terrario. Pero as algas son unhas plantas de mar moi boas. Ai, pero serven para algo porque a min danme un pouco de noxo, sabes? Creo que a meirán de parte dos nenos tamén. Claro que serven. Isto necesita unha investigación das nosas. Investigamos. Sí, investigamos. As algas. Hainas en moitas praias. E a verdade é que os nenos e os adultos case sempre nos enfadamos cando as notamos no fondo do mar ou flotando. Pero podemos estar tranquilos. As algas son as nosas amigas. Estas plantas de auga doce e salgada son un gran alimento para moitos animais e plantas. Pero, ademais, poden ser utilizadas para producir combustible ou para outras cousas, como produtos para a cara. Seguro que algunha das cremas que utilizan as vosas nais e pais para estar guapos levan algas. Pero as algas tamén se comen. Están cheas de vitaminas, minerais ou proteínas. Xapón é o país con maior consumo de algas por habitante. E pouco a pouco a xente empeza a comelas en moitos outros países. Minchi, que fas? Shh, un segundiño. Estou chamando a Xapón. Non me digas que vas chamar o teu irmán Toto. Claro. Ah! Hola, irmaíña, que tal? Onde estás? Estou na praia. Ai, que sorte, na praia. Pois que raro. Por que me chamas dende a praia? Pois verás, é que Dani e a súa amiga meteronme algas no terrario. Ois, aí en Xapón comédelas, non? Oh, sí, claro, os meus donos cómenas moi a miúdo. Que algas tes aí? Mira, estas que están aquí. Estas cómense. Oh, non, pero esas non se comen, irmaíña. Vaya, querías probar unha, non? Sí, quería probar algas. Cando invitas? Pois cando ti queiras, Minchi. Déixote que chegou a hora da miña meditación. Falamos máis tarde. Adeus, Toto. E grazas pola información. Ves? Xa cho confirmou Toto. Este é un tipo de alga que non se come, pero tampouco é mala. Así que mira, por que non a colocas de adorno no terrario? Ai, creo que teño unha idea mellor. Da que estou guapa. Moi boa idea. As nenas e os nenos poden utilizar as algas para facerse roupa na praia. Genial. Adeus, modelo Minchi. Adeus.